Jesús Ortega Carrasco será recoñecido este venres co 19º Billó de Ouro. Argumento ben amplo teñen a Asociación Gastronómica Luso-Galaica e o Concello de Chantada para homenaxear a este manchego chantadino nacido na localidade de Mazarete no ano 1946 e que desempeñou unha destacada labor profesional, persoal e social en Galicia e nomeadamente en Chantada dende hai décadas. Facetas para moitos esquecidas co tempo e descoñecidas para outros que colocaron a Ortega no xerme de numerosos proxectos económicos, agrarios e tamén socioculturais que hoxe consideramos fundamentais para a comarca e a Ribeira Sacra. A súa formación e vida profesional centráronse no mundo agrario e forestal. Labrador diplomado, enxeñeiro técnico agrícola e axente de extensión agraria por oposición. Esta rama trouxo a Chantada para quedar. Eu non esperaba a distinción en que o traballo que eu desenvolvín nestes 45 anos que fai que cheguei a Chantada, pois sempre perseguiron a axudar os agricultores a utilizar mellor os seus recursos e a toda a poboación. E entonces, pois, fixeron mellor que suben sempre as cousas, pero non esperaba que o Billó de Ouro me fora concedido. Non sei, evidentemente agradezco a Asociación Cultural Gastronómica Luso-Galaica e a Corporación Municipal de Chantada, pois esa distinción que me honra e me agrada. O Billó ten neste caso unha forte componente de dedicación profesional e persistencia relacionadas coa evolución do mundo agrario nunha comarca cun forte peso do sector primario. Eu quedaría con todas aquelas accións que perduran no tempo e que han significado algún cambio en o comportamento e na aprendizaxe dos agricultores, fundamentalmente, que era cos que eu traballaba. Eu destacaría o primeiro, que non se dixo nada todavía, é a cooperativa, a creación, o relanzamiento da cooperativa Chataca polos xóvenes agricultores que estaban nun plantel de extensión agraria naqueles tempos, e que, hoxe en día, é a actual cooperativa ICOS. Entón, eu, naqueles tempos, había un grupo de gandeiros de 18 a 40 anos que reuníanse con nós casi todas as semanas ou cada 15 días e que tratábanse os máis diversos temas agrarios, técnicas agrarias, pero un dos temas que si surxiu foi a creación dunha cooperativa. A creación dunha cooperativa saliu a proposta de aproveitar eses estatutos e un solar que tiñan aí en Basán Pequeno e que inmediatamente construíron unha nave e aí empezaron os primeiros pasos da cooperativa. Neses momentos eu era o xerente da cooperativa porque non tiñan. Entón, eu facíalles nas noites, facíalles o traballo de recopilar todo o movimento e tal. E en ese momento, en cuanto tuvieron unha estructura adecuada, pues se solicitouse el ser considerados como Asociación de Productores Agrarios, APA. Ese foi un logro da cooperativa que deulles un respaldarazo económico importantísimo, porque suponía o 3% do valor do produto comercializado no primeiro ano, o 2% no segundo e o 1% no primeiro. Eso relanzou a cooperativa. Ortega era axente de extensión agraria en Chantada naquel momento no que se traballou con mozos e menores no eido de garantir un futuro no sector. Tamén traballou na implantación dun centro especial de capacitación agraria en Chantada e colaborou na implantación da FP na vila. Sen esquecer o traballo no Servizo de Defensa contra Incendios Forestais na súa implantación na comarca. Un aspecto fundamental do traballo foi a primeira feira do viño de Chantada, que en extensión agraria estivemos ali creando as normas da feira, etc., e colaboramos co enólogo na divulgación de técnicas aos adegueros. Todo isto foi paralelo á formación dunha familia e dunha vida persoal en Chantada e unha gran rede social que o levou a participar en varios movementos asociativos e culturais.
Un grupo de chantadinos decíamos, aquí non hai nada en Chantada, a ver que podemos hacer, e creamos unha asociación que se chamou Asociación Baldo Asma, que éramos, pues, 3 ou 4 homes na directiva, e unha muller que ainda me acordo de quenes éramos, pero bueno, non me vou a meter en eso, pero constituímos aquela asociación, fixemos unha cabalgata de reises que causou moitísima expectación na xente, fixemos o primeiro carnaval en Chantada, neses tempos, claro, antigamente supoño que había manifestacións populares dese tipo, pero cando eu estou falando non había nada. Que anos estamos falando? Pois non sei, dos anos, eu penso que eso debía ser en torno a 80 e tantos, cerca de 90, casi. O grupo antecesor á banda de gaitas do Concello de Chantada e numerosos colectivos como as APAR de algúns centros educativos. Eu estuve sempre en medio de todas esas cousas, inda que nunca fun o presidente de nada. Por que? Nunca, porque non me gustou nunca. Houve un tempo no que estivo como representante político. Sí. Eso tamén foi outra etapa, unha experiencia que vivín, e que nas primeiras da democracia, en 1979, pois eu non tiña aspiracións políticas ningunas, ni ideas políticas, pero si tiña, a miña idea era axudar ao desenrolo da comarca, e, lóxicamente, pois, fun con esa intención. Eu tiña montañas de datos do Axuntamento, e quería transmitir ao Concello o que eu sabía e que eu tiña para ver se podíamos axudar. Non conseguiron os obxectivos que eu perseguía, pero, bueno, algo logramos, porque eu recordo que falaballes á corporación do problema máis grande que había en Chantada, que era a electrificación rural, e non me o creían. Eu falaba da xardinería e decían xa timos verde suficiente ao redor de Chantada, non? Claro, ese tipo de cousas. Pero sí que recordo que nesa etapa conseguimos que o Concello solicitara a declaración de zona de ordenación rural, cosa que se conseguiu, aunque deuse, supuso tamén unha inyección económica importante, pero non para Chantada, sino para o Partido Judicial. Non quixen despois seguir. Por que non te gustou a política? Por que non? Porque non vía que... Non me gustou. Eu fui tentado por outros partidos, pero non. En que partido estaba usted? No centro, Unión de Centro Democrático. Inda que eu non era afiliado, pero eu iba ca lista de Unión de Centro Democrático. Que logo caseime no centro, nací no centro de España, así que o meu é o centro, así que non, sin duda ninguna. Hoxe en día continúa como secretario da Asociación Camiños a Santiago pola Ribeira Sacra, presidida por Aida Menéndez, e trae ás costas moito traballo pola oficialización do Camiño de Inverno, unha realidade. Unha vez conseguido eso, non se parou. Nosotros facemos todos os anos un programa que empeza en xaneiro e acaba en diciembre. Empeza con unha asamblea xeral e termina con unha cena solidaria. Pero todos os programas que se hacen ao longo do ano, eu sempre destaquei, é a única asociación que eu coñezo que non hai un solo actividade que non se cumpla. Desde que me xubilei no ano 2011, a miña vida é a horta, as secretarías, a partida e a lectura. Vouche dicir dous ou tres cousas que pasaban naqueles tempos. Cando falabas do viño, non se podía mencionar un produto que se chama metabisulfito sódico porque decían que aquelo era química, non se podía falar dil. Hoxe en día supoño que han cambiado de idea. Outro aspecto que decían, a medias nin ca muller. É dicir, que eso quere dicirte que a cooperación naqueles tempos era difícil, non era fácil. Había moitos enemigos da cooperación, a pesar deso, pois fixéronse esas cousas. Ver a súa disposición coa lingua galega xa dá unha idea da súa plena integración dende o primeiro momento.
Chantadeiro, sí. Evidentemente, ademais, teño que decir que o día seguinte de eu chegar a Chantada xa tiña uns cuantos amigos que siguen sendo amigos hoxe en día e que fixeron que nunca non pasara ni un solo día sin sentirme apreciado na comunidade. É dicir, en Chantada non he pasado ni un solo día na que me haya dicho, me haya sentido estranxeiro, nunca.